Córgomo é o nome dun lugar e parroquia do concello ourensán de Vilamartín de Valdeorras. É o que se chama un unicum toponímico, non existe outro topónimo igual. Isto non quere dicir que sexa un orfo de familia léxica, pois está emparentado con Corgo, un termo de orixe prerromana que sobreviviu no latín galaico e chegou ata o galego, onde é un termo de uso común que designa, entre outras acepcións, un curso de auga continua ou estacional que baixa por unha depresión entre ladeiras. O substantivo corgo ten, ademais, o mérito excepcional de que o menciona a literatura clásica latina como mostra do léxico que encontraron, do léxico das linguas hispánicas que os romanos encontraron á súa chegada á península. Plinio o Vello, na súa Historia Natural, di que os hispanos chamaban córrugos as conducións de auga usadas no sistema denominado ruina montium, esa práctica da minería romana realizada, por exemplo, nas Médulas ou en Monte Furado, que non distan moito do propio lugar de Córgomo. Córgomo, polo tanto, é un derivado de corgo con ese sufixo que vemos tamén en éntoma, sárdoma ou páramo, un sufixo que ten paralelo tamén no latín e en outras linguas indoeuropeas cun valor superlativo. Polo tanto, córgomo viría significando algo así como corgo grande ou corgo maior. É moi probable, é só unha hipótese, pero é moi probable que Córgamo fose en orixe o nome do curso de auga que baixa ao leste da igrexa parroquial, que hoxe ten o nome de Río Farelos, que descende dos montes cara ao río Sil.